Boas tardes. Benvidos, amigas e amigos á Festa dos Xerais. Benvidos un ano máis á Illa de San Simón. Estamos aquí para coñecer os gañadores ou gañadoras da 26ª edición do Premio Xerais de Novela, da 24ª do Premio Merlín de Literatura Infantil e da 4ª edición do Premio Fundación Caixa Galicia de Literatura Juvenil. O xurado desta edición decidiu otorgar o Premio Merlín 2009 de Literatura Infantil á obra Papude. Vamos a saber quen está detrás de Papude. O título é Mil cousas poden pasar e o autor Jacobo Fernández Serrano. Moitas gracias ao xurado, moitas gracias a Xerais. Quixera dedicar este premio a miña muller María e os meus fillos Roque e Mariana e a toda a miña familia, en especial a miña tía boa Lina, da que collín prestado o nome para unha das protagonistas desta historia. Das mil cousas que poden pasar, a primeira sucede no fondo do mar. Ali os fillos do rei do mar decátanse de que dentro de poucos días achégase o aniversario do seu pai e ainda non teñen ningún agasallo preparado. Deciden sair fora do mar e voar na procura dese agasallo, e aí é onde chegan a vila de Vir. Ás veces, na vida real, as cousas cargan case ainda mellor que na literatura, de xeito que hoxe, 6 de xuño, é o meu aniversario. Entón, pois nada, é imposible imaginar mellor agasallo que unha vida. Moitas gracias a todos.